O xoves día 8 comezaremos con visitas guiadas dos centros escolares aquí a Redondela, xa hai confirmados 3 centros escolares que van a estar, o día 9 tamén pola mañá, nese anaquiño de 11 da mañá a 1, e van a estar, bueno, pois acompañados por unha profesional, cunha contacontos, que os vai a levar polos diversos postos da feira, e lle vai ir explicando, porque para moitos deles igual é a primeira vez que se achegan a unha feira do libro, pois o que se fai ali, o que se pode facer, non? E tamén terán a sorpresa de que van a estar acompañados pois coa Coca Simona e van poder facer fotos con ela, etcétera, etcétera. Para os nenos de Redondela, que sabemos que o vechiño que máis queren, pois lle vai facer especial ilusión. Esas visitas guiadas van a ser o xoves día 8 e o venres día 9 pola mañá. E logo xa o xoves pola tarde teremos a posta en escena da inauguración e o pregón da feira aquí diante do Concello. Estará con nos Ledicia Costa para facer pois ese pregón en feminino e, bueno, reivindicar tamén pois o que ela significa como figura aquí en Galicia, que, bueno, unha escritora moi premiada e que ten pois moitísima relevancia tamén para a xente nova, etcétera, etcétera, moi coñecida pois no ámbito escolar, etcétera, e teremos tamén pois unha actuación da nosa Orquesta de Saxos para darlle, bueno, pois o punto tamén cultural musical a esta inauguración. Eso con respecto ao arranque, non o día 8. Nese mesmo día van a estar xa montando os postos os libreiros e xa se poderá pois, pasar a mercar algún libro sen ningún problema. Logo, día 9, teremos, bueno, como decía, as visitas guiadas pola mañán para os nenos e de 12 a 1 da tarde teremos tamén un posto do Centro de Información a Muller na área central aquí da zona da Alameda, na que queremos ter pois, unha representación, estaremos as funcionarias e a concelleira pois, para toda aquela persoa que se queira chegar, explicaremos como funcionamos, o que significa, que está facendo o Centro de Información a Muller polos veciños e polos veciñas de Redondela, e teremos tamén algún material para que poidan levar e poidan ter contacto con nos tamén directamente, non? nas rúas. E despois, xa pola tarde, tenemos unha actividade infantil de contacontos na propia caseta. Aí contaremos tamén coa inestimable colaboración das nosas bibliotecas municipais, tanto a de Redondela como a de Chapela, que van a ter aí, bueno, pois, o seu propio espacio representando un pouquiño o seu mundo interior de bibliotecarios e de usuarios, e tamén pois, en actividades para os máis pequerrechos. Logo, ás 7 da tarde, hai unha presentación, non? Unha das casetas, da librería Molière. Unha asinatura. É unha asinatura. E ás 8 se presenta outro libro, non? Noutra caseta, que son actividades particulares dos propios autores. O sábado día 10 voltamos ter pola mañá unha actividade infantil a partir das 12 da mañá. Esta en concreto desoñámola un pouquiño pois para ter en conta tamén a figura de Carlos Casares, o autor homenaxeado este ano coas letras galegas, e, bueno, van a ser actividades para os máis meniños para que poidan coñecer a súa figura e, bueno, facer lembranza tamén del neste ano das letras, non? Ás 6 da tarde, despois xa teremos tamén outra presentación de outro libro nas casetas, aparte de un libro que, bueno, realmente temos un agánimo e un cariño especial por outro tipo de historias que tamén se degranarán no mesmo día como sorpresa e que sei que algúns lle vai encantar e no que se leva traballado con moitísima imaginación e moitísimo cariño, non, nesta presentación. Logo, ás 7 temos outra tamén de historias de galegos, ás 7 hai outra, hai dúas que coinciden, ás 8 temos outra presentación e, digamos que, durante todo isto tamén convivindo coas actividades infantiles da biblioteca. Haberá o mellor tamén algunha que outra sorpresa polo medio, coa Coca Simona, que irá e virá tamén durante estas actividades, e, bueno, para facer, pois, eso, esperemos que un día completo. E xa o domingo día 11, que será o último, pola mañán temos tamén unha presentación ás 12:30, logo un concerto das mainiñas, que xa si queren nos comentas un poquinho máis polo detalle ti, e logo temos, digamos que, como momento especial, pois, a tarde do domingo, que vai ser pois unha tarde que vai, penso que sorprender e encher de maxia todo o noso Concello, porque, bueno, aquí realmente queremos facer un esforzo e, bueno, sabemos que é unha autora de culto, a moitos lle gusta, a moitos non, pero realmente o que é certo é que debe de ser das autoras máis vendidas e máis leídas de todo o mundo, que, bueno, autora de Harry Potter, e, bueno, vamos a facer unha serie de actividades en torno a esta autora e aos seus libros que van a ser, bueno, un pouquiño os que van a poñer o punto final a esta feira, e coa que queremos tamén atraer a ese público máis juvenil e a ese público máis novo á feira, para que pasen aquí unha tarde completa ao redor dos libros e celebrando con nos pois esta feira do libro.